Bueno, boa tarde. Moitas grazas pola vosa asistencia. Imos dar comezo pois ca intervención de quen hoxe nos honra ca súa presenza, Ramón Villares. E para min e para a Asociación Federalista de Galicia pois é unha honra non somente contar con ele entre os seus membros, senón que teña pois a vontade de abordar este tema da procura do federalismo na historia de Galicia, que é unha cuestión da que sempre falamos, pero queda abeirada por outras urxencias máis apremiantes na discusión do presente. Para min é unha enorme satisfacción darlle a benvida ao estrado pois aquí a amigo e colega que paralelamente pois é unha trayectoria ben coñecida pois como decano da Facultade de Xeografía e Historia, o rector da Universidade de Santiago de Compostela ou ben presidente do Consello da Cultura Galega. Mantivo durante toda a súa vida académica pois unha dedicación extraordinaria á investigación e á escrita, e dai que sexa de especial interese o seu punto de vista sobre esa presencia polémica e discutida e moitas veces malinterpretada nas lecturas dominantes, quer autonomista, quer soberanista da historia do galeguismo político. E sempre o federalismo fica, e o republicanismo federal fica en segundo termo, desplazado, cando non en ocasións tamén mesmo manipulado. Por eso o tema merecía interese e saiu noutros debates que tivemos, e dai o seu interese. Hoxe, polo demais, é un día especial, porque estamos no mes de maio, e non solamente estamos na celebración das letras galegas, senón que estamos tamén no 40 aniversario da publicación, exactamente no mes de maio de 1982, dunha obra extraordinaria de Ramón Villares, La propiedad de la tierra en Galicia, unha obra que mudou para sempre pois a historia agraria do noso país, e que daría lugar pois a toda unha trayectoria posterior de investigación, tanto persoal del, donos de seu, foros frades e fidalgos, etcétera, etcétera, e outra serie de obras, senón tamén pois ao grupo de investigación que daría lugar posteriormente a Istagra, actualmente dirixido por Lourenço Fernández Prieto. Un bon momento pois para recordar aquel libro de 1982, porque realmente foi un fito académico, político e intelectual da nosa terra. Dai a súa trayectoria pois foi abarcando outros campos, outros eidos, entre eles pois a historia do galeguismo político. Recordo pois obras como figuras da nación, cultura e política na Galicia do século XX. Son obras nas que eu quixera destacar pois a vontade de abordar aspectos descoñecidos, e moitos deles facendo unha lectura en contra do canon establecido, onde se dan por supostas determinadas interpretacións. E ese abordar con obxectividade diversas trayectorias e tradicións dentro do galeguismo político, con singular sensibilidade, cunha escrita extraordinariamente brillante en un galego maravilloso que o que adoita empregar, pois permitiunos coñecer pois figuras como Peñanovo, Villarponte, persoeiros que moitas veces ficaron ao marxe do relato oficial da historia do galeguismo político, e mesmo a hora de abordar, pois, digamos por caso, a Castelao, tamén procuralo desde unha fasquía realmente novidosa. Todos estes traballos van percorrendo e facendo como un mosaico precisamente
de diversas componentes ideolóxicas, políticas da nosa tradición, e entre elas o republicanismo e tamén o federalismo. Dai que a súa última obra, eu recomendo especialmente, distanciase da atención, pensemos, unha obra que eu sempre recomendo que del, pois, os seus estudos sobre Otero Pedrallo, e nomeadamente pois Fuga e Retorno de Adrián Solovio, para mí unha obra mestra, centrouse sempre na emigración e sempre tamén nun tema dos exiliados, e iso callou finalmente por último nun libro que acaba de ser publicado ano pasado do exilio republicano pluralismo nacional. Exilio republicano e pluralismo nacional recolle algo fundamental para os nosos debates na Asociación Federalista de Galicia, que son as achegas esquecidas, moitas veces tamén, como dixen antes, manipuladas, do exilio para a construción do Estado das Autonomías e o debate da Constitución do 78. Conceptos como nación de nacións, conceptos como federalismo e autonomía, conceptos e ideas como a idea europeísta están presentes e non sempre foron ben valoradas. Eu recomendo especialmente pois, a lectura deste último libro, porque me parece toda unha achega decisiva e que muda moitas digamos, esquecementos en derredor desas tradicións. Son todas estas pois razóns de peso pois para que o teñamos invitado casi que coactivamente, dadas as datas que son, pois para intervir sobre a procura do federalismo na historia de Galicia. Sen máis, a miña admiración intelectual e a miña amizade, non hai para el, da miña parte, pois mellor expresión que a clásica Magister Amicus, amigo e maestro. Deixolle a palabra cando queras. Gracias. Bueno, moitas gracias por esta presentación tan eloxiosa, dende que os amigos están obrigados, non sempre, pero obrigados a falar ben dos amigos, pero non con esta devoción e con esta altura, e que, sobre todo, hai que tomalo de quen ven, e iso é o máis importante neste caso. E gracias tamén a todos os presentes, e tamén á Asociación Federalista, porque non só me integrei entre os seus membros, pero sin ninguna vocación de participar nestos debates, e resulta que casi de principio pois xa me colleron casi a lazo, e aquí me teñen para falar ou rastrear ou procurar, fazer unha procura das ideas federais e algúns dos problemas que isto ten en Galicia, tamén no conxunto de España, e diría eu tamén da Península Ibérica, na época contemporánea, porque todo o que os federalistas de moitos estilos fosen máis ou menos, fosen centralistas, fosen máis amigos dun recoñecemento das peculiaridades ou identidades máis locais ou regionais, se esforzaron justamente por entender do mellor modo posible como construir este artefacto político que é o Estado español, ou a monarquía, ou a nación, o Estado-nación español, ou incluso unha república ibérica. Ramón Maiz evocou na súa presentación o meu libro auroral, podemos decir, que foron a propiedade da terra, na que dunha forma un pouco incidental xa me tropecei con este asunto a propósito das relacións que existían entre políticas agrarias do sexenio revolucionario, especialmente da Primeira República, que foi a primeira lei de redención de foros, e o que era pois, un réxime político novo, como instaurado, non só coa monarquía de Amadeo, sino sobre todo coa Primeira República. Non lle dediquei moito tempo, ainda que despois houve unha persona, que é profesora en Lugo, que dedicou unha tese enteira a estudar este asunto, a como se convertiron en pequenos e medianos propietarios moitos antigos foreiros en término de 6 ou 7 meses. O título daquela obra chamase Campesinos Propietarios, pero, en fin, que algo me acompaña desde o principio, pero non é isto moito
moito meu favor polo que lles vou decir, porque mantúveme un pouco lonxe destes problemas máis ben teóricos ou de ciencia política que, por que non estuveron, teño que decir que na anterior conferencia que pronunciou o profesor Mais xa quedaron perfectamente explicitados e analizados e incluso propostos como alternativa de futuro, de modo que eu aquí o que podo facer é máis ben unha presentación un pouco máis descritiva menos analítica do que do papel que xogaron os federalistas e algúns federais importantes na construción da historia de Galicia e nas súas relacións tamén co conxunto da historia de España e mesmo da historia da Península Ibérica. Debo empezar por decir que falar de federalismo é tropezar con algúns problemas casi, a veces, non digo insolubles, pero que son bastante difíciles de poder superar, ¿no? Por unha parte, vivimos nunha sociedade como a española, e hai outras parecidas, nas que se padece unha extraordinaria angustia nacional, unha angustia sobre o que somos, a donde imos, que queremos, como integrar a diversidade, como respetar a diversidade, como poder compoñer formas políticas que representen esa diversidade. Levamos casi 200 anos desde as Cortes de Cádiz, desde o fin do Imperio Ultramarino até hoxe, dándolle voltas a este asunto. O federalismo é unha parte dese problema. Hai outros, hai sobre todo o problema dos nacionalismos, sexa nacionalismos de Estado, sexa nacionalismos subestatais, que tamén influyen nesta mesma cuestión. Pero, en fin, non podemos, nin é cousa, abordar todo isto. Solo, en fin, deixar esta nota inicial no sentido que este é algo que move moitos corazóns, que bloquea moitas vontades, ou anima moitas vontades, que nos leva a moitos errores e que está presente en casi toda a historia de España. Nese libro que antes aludeu Ramón Mais, Exilio Republicano e Pluralismo Nacional, empeza cunha reflexión tomada daquel famoso meeting do Frontón Urumea en 1935, no que José Calvo Sotelo pronunciou aquela famosa frase que prefiero unha España roja a unha España rota. Esa frase resume bastante ben o que é a historia do século XX en España. É dicir, que hai medo dunha España vermella, dunha España de esquerdas ou dunha España que esteña dirixida, digamos, polas clases populares ou na que polo menos non sexan alleas aos seus destinos o conxunto da sociedade española, sin que isto signifique unha situación revolucionaria nin unha clase, nin unha revolución soviética, senón un recoñecemento do conxunto da sociedade, pero tamén se ten moito medo, e incluso máis, da España rota, da España descomposta, da España que podemos decir que acabaría como unha especie de balcanización. A palabra balcanización, que hoxe parece-nos moi evidente, xa usou naquel tempo, un pouquiño despois de José Calvo Sotelo, don Ramón Menéndez Pidal, cando decidiu sair de España, da España republicana, non integrarse na España de Franco, pero ao propio tempo manifestar o seu desagrado como estaban indo as cousas, sobre todo por el peligro de balcanización en que nos hallamos. Peligro de balcanización. Isto, claro, vese na Guerra Civil, que é unha guerra nacional, pero ven de antes, e o federalismo é unha pedra de toque excepcional para ver isto, porque o federalismo, como descubrou há moitos anos, dunha forma magistral, pensou José María Jover Zamora, dedicoulle o seu discurso de ingreso na Real Academia da Historia á imaxe da Primeira República na literatura da restauración da época de Cánovas. O federalismo ten unha cara e ten unha cruz. Ten a cara positiva de ter uns valores que son, en fin, ten ideais humanitarios e ideais de millora e de transformación dos individuos, tamén das sociedades. Tamén ten unha cruz, e esa cruz é que se lle achaca moitos problemas que non son causados polo federalismo, pero que se enlazan ou se fan depender do federalismo. Por iso, el mesmo recorda, e non fai falta ir moi longe para isto, como no dicionario da Real Academia Española actual, é dicir, nos anos 90, no fin do século pasado,
a palabra cantonalismo é asimilada a república e a federalismo, a división desordenada de un territorio e a falta de, podemos decir que de normas para leválo adiante. Non sei se podo recuperar a palabra exacta, pero me gustaría decir que non sei se teño aquí, porque claro, os papeles a veces se nos perden, non? Que é algo así como que república e federalismo é o peor que lle pode pasar a cualquier sociedade, a cualquier estado, a cualquier nación. Mesmo se dice na actualidade. De modo que hai unha angustia nacional e unha, digamos, demonización da diversidade, especialmente de alternativas que desde abaixo poidan contribuir a construir unha forma política de convivencia, sexa un Estado monárquico, republicano, o que sexa, que marca moito como pode evoluir o que é o problema, o sea, a solución federal. Logo, hai un segundo asunto que tamén é bastante importante, e é que o proceso de nacionalización da sociedade española desde o século XIX fíxose de un modo non só conducido polos moderados, senón tamén relativamente autoritaria, esa fórmula de nacionalización, na que a sociedade, a gran parte ou moitos sectores da sociedade española foron integrados negativamente no propio sistema político liberal e foron obligados a prestar servicios que son moi importantes, que os federalistas, especialmente na época da República, do Sexenio, chamarán moita atención sobre eles, como, por exemplo, o imposto de sangue ou os propios impostos de diñeiro, es decir, os chamados aquí en Galicia, pois os trabucos, os contribucións, ou dunha forma máis despectiva, pero trabucos de forma ainda ben despectiva, os impostos de consumos, ou as quintas, e tamén a perda dos bens comunais, que afectaron moitísimo, de forma negativa, a adhesión dunha gran parte da sociedade española ao propio Estado Nacional feito polos liberais. E aquí a vontade de introducir cambios por parte dos federais e dos republicanos tropezou moitas veces con este problema herdado dun modo de construir Estado liberal que ningún é perfecto, non? Tampouco é perfecto francés, nin é perfecta a unificación italiana, nin a unidade alemana. Se vamos a mirar, hai problemas de axustes en todas partes. Imagínense vostedes o que supuxo, por exemplo, pois a relación de Prusia como un Estado casi autónomo e propio e co seu parlamento, etc., co resto do Imperio Alemán. Como combinar e coordenar e conectar todo eso, pois levou decenas e decenas de anos e ainda hoxe non está de todo resolto. E o mesmo sucede pois en Italia ou en Francia, etc. É dicir, que non estamos descubrindo nada novo, senón decir que no caso español, que era un imperio gobernado por unha monarquía composta, e esta é unha das características máis importantes da monarquía tradicional española, que era unha suma de reinos que tiñan unha certa identidade institucional e tamén cultural, logo que xo ser unha nación, e aí tropezou con moitos problemas, en eles está, sobre todo, isto que estamos considerando que é o federalismo. E terceiro apunte inicial, e despois xa vamos aos fitos e algúns problemas máis concretos, é que, alén desta nacionalización, podemos decir que é discutida se se fixo con fortaleza ou con debilidade do Estado, se foron as resistencias as que evitaron que houvese, por exemplo, pois, máis laminación dos valores identitarios particulares, por exemplo, as linguas. Foi o Estado liberal incapaz de eliminar o catalán, o vascuence, o galego, etc., ou o dereito da Coroa de Aragón, ou de Navarra, ou de Mallorca, ou de Valencia, ou fora a resistencia desos povos as que fixeron posible que eso non fose, non tivese lugar. En todo caso, gustaríame recordar unha observación que creo que fai na última edición do seu libro sobre dereito administrativo, un ilustre profesor da Universidade de Santiago, que despois trasladado a Madrid, que se chamou Manuel Colmeiro. E Manuel Colmeiro, no seu dereito administrativo, dice que xa feito esta edición
en 1890, 91, máis ou menos, queixábase de que en España avanzara moito máis a centralización administrativa que a centralización política. É dicir, que non se fixeran os esforzos suficientes como para poder integrar e que compartisen todos os cidadáns as decisións que tomaba un Estado centralizado que, dunha forma xerárquica, introducía e mandaba sobre todo o resto do territorio e das persoas. Claro, tuvo que facelo mediante clientelismo político, mediante mecanismos coercitivos, mediante, en fin, eliminación de algúns valores de carácter particular ou popular, e todo eso, pois, tuvo suas consecuencias. En fin, dito todo isto, vou, entonces, a facer unha presentación, así, para que sirva tamén para o noso debate, de algúns fitos do federalismo, da presencia de ideas e de persoas e de grupos, ou incluso máis que de institucións federais desde o século XIX, 3 ou 4 fitos, para isto podemos, digamos, que ilustrar se existe ou non unha forza federalista en Galicia, na historia de Galicia, e en que medida mudou ou transformou algunhas cousas. Bueno, se eu me encomendase, por exemplo, a Castelao. Castelao escribeu en 1948 un texto que se chama O Noso Federalismo. E se un lee ese texto dirá, é que non hai quen llegar aos galegos a federais. Dicen, imos demostrar, dice Castelao, que ningún pobo do conxunto hispano dou tantas mostras de vocación federalista como leva dado Galicia. 1948. Por que dicía isto Castelao? Dicía o Castelao porque comezou a ver como o rumbo do exilio nos anos 40 iba tomando unha forma distinta a que se esperaba que tomase. É dicir, foi perdendo posición digamos, un diseño dun futuro feito por unha unión de 4 nacións, de Castela, Cataluña, Euskadi e Galicia, e ibas abrindo a posibilidade de dar unha saída de carácter formalmente federal, na que, especialmente, o nacionalismo vasco estaba empeñado dunha forma moi directa. Isto explica incluso algunhas cartas moi duras que escribeu el que escribeu e que recibeu de Manuel Irujo nesta mesma altura sobre a distinta forma de entender que era o que estaban facendo os galegos dirixidos por Castelao e que era o que estaban facendo os vascos, os cataláns e outros máis no exilio coa viraxe do ano 48, o Congreso de La Haya e a aceptación de algunhas posicións de carácter federal. Entón, podemos admitir este diagnóstico de Castelao e en que se basa el? Bueno, creo que era un pouco superficial esta afirmación de Castelao, pero el trae a capítulo algunhas mostras que podían chamarse aquí fitos desa presencia das ideas federais na historia de Galicia. Algunhas non son correctas, ou incluso son falsas, outras son correctas e hai que atenderlas. Castelao dalle moita importancia a un tratado que hai en 1808 de Galicia con Castela, como se fora tamén con Inglaterra, que realmente foi simplemente unha forma de sair do paso para constituir unha xunta central. E a Xunta Central Suprema constituirse no organismo que convocou as Cortes de Cádiz, que donde realmente sustituiu a monarquía pola nación española. Por tanto, o federalismo era bastante limitado ou casi inexistente nese punto, igual que a famosa Asamblea de Lugo de Faraldo, na que decidiron, propuxeron, pero perderan por un voto, declararse independentes Galiza, cousa que tampouco foi así. Pero, en fin, en cambio, Castelao chama a atención sobre outros feitos que me parecen importantes. Por exemplo, o peso do sexenio revolucionario, e especialmente de algo que sucedeu nesta cidade, en Compostela, en 1873, que foi a decisión dun grupo de republicanos desta capital, dirixidos polo alcalde don José Sánchez Villamarín, que creou un centro de iniciativa para mover, digamos, a construción dun modelo de república federal e de república federal en España e de Estado federal de rexión federal en Galicia. Que este centro de iniciativa foi, creo que,
durou pouco tempo, pero sería un fito moi importante. E así como a Constitución de 1883 aprobada, publicada en 1887, e o mesmo que pasa na fin da ditadura de Primo de Rivera, na República, coa Constitución da Orga e co proxecto de estatuto, anteproxecto de estatuto de 1931 que publica o Seminario de Estudos Galegos. Todos estos serían como fitos importantes do federalismo na historia de Galicia. Por que, digamos, apareceu tan tarde? É dicir, nos anos 70, no propio sexenio revolucionario. É verdad que as discusións sobre como organizar políticamente España, incluso Iberia, foron moi intensas desde os anos 40. Nos anos 40 e 50, no contexto das revolucións europeas, da primavera dos povos, e todo isto, e dos procesos xa de unificación, especialmente de Italia, empezouse a discutir moito este asunto. Un dos movimentos que, en certo modo, ten paralelismo co federalismo, pero que non é o mismo, que é o iberismo, que é unha utopía, e o propio, pero é máis utópico que o federalismo, pero é máis plural, digamos, ou máis desperdigado que o propio federalismo. Comezou nos anos 50 do século XIX. E aí Galicia non estuvo presente. Nin estuvo presente tampouco o País Vasco. Estaban presentes algúns demócratas españois e algúns demócratas xa, digamos, en camiño de ser republicanos cataláns. Pero en Galicia este asunto tardou en facerse realidade. Por qué? Porque, digamos, a percepción da identidade institucional de Galicia non viña do antigo réxime. Non tiña Galicia un corpo de provincia, non tiña institucións que a definisen como tal, non tiña unha tradición de cortes, nin de dereitos, nin de usos xurídicos que a definisen como tal. Nese mapa que está exposto na exposición que eu comisarei sobre o Parlamento de Galicia, hai un mapa de Torres Villegas de 1858 que reflite ou trata de demostrar como é o mapa político de España en 1858. E aí divide España en catro Españas. Hai unha España puramente constitucional, que todo é igual, aparentemente. Unha España que está incorporada, que é o do Coro de Aragón. Unha España foral, que son as provincias vasco-navarras, e unha España colonial, que é Puerto Rico, Filipinas e, sobre todo, Cuba. Entón, Galicia non ten perfil dentro desa España puramente constitucional, nin no dereito, nin nas institucións. E só comezou a ter, digamos, algunhas propostas de reconhecimento do seu efecto diferencial coa Revolución do 46 e coa actuación da primeira xeración de Falalde e compañía e co rexurdimento. Incluso o que foi moi importante, por exemplo, no País Vasco, foi moi importante en Cataluña, en Valencia, que foron as guerras carlistas e a confrontación entre o modelo de construcción da España liberal con outra posibilidade alternativa, máis ou menos vinculada a ideas do antigo réxime, pero non era tanto volver para atrás como ir por vía distinta. En Galicia non tivo lugar. Houve carlismo, pero ese carlismo foi débil. O propio Otero Pedraio, no seu texto, creo que no ensaio histórico sobre a cultura galega, láiase nunha altura de que foi pena que os fidalgos galegos non tomasen a decisión de defender a propia cultura galega naquela conxuntura da guerra carlista, a primeira guerra carlista, o Caetano do Pazo de Doncos, que el reconstruiu nos camiños da vida, etc. Pois non foi tal. Mas ben foi ao contrario, que a Galicia liberal, mesmo moi fortemente liberal, incluso revolucionaria, que había na Coruña, non só a expresión dela, sino tamén accións como, por exemplo, o levantamento de Porlier e, sobre todo, o de Quiroga e Acevedo de 1820, que foron decisivos, foi decisivo este efeito para o triunfo do pronunciamento de Riego e do retorno das libertades constitucionais a España frente a Fernando VII. Todo isto en Galicia fixose
desde unha posición de que non se chamaba a atención sobre a necesidade de destacar os signos da súa identidade cultural e mesmo lingüística. Incluso máis, hai unha primeira literatura política en galego nesta altura, que foi xa publicada en tempos por Ricardo Carballo Calera, posteriormente publicouse no Consello tamén un par de tomos máis. Pero esta literatura política que se fai tamén en galego, citarei o exemplo máis importante, que son os Rogos dun galego de Pardo de Andrade, está feito en galego para decir aos campesinos, pero non para que tomen conciencia dunha identidade cultural, senón para que apoien cada vez máis o que están facendo en Cádiz os diputados. É a obra de Cádiz a que está defendendo, non unha reclamación ou reivindicación de algúns aspectos, digamos, máis concretos da cultura galega. De modo que tuvo que pasar bastante tempo para que isto pudiese concretarse. E o primeiro fito importante foi, realmente, o sexenio. Porque o sexenio revolucionario, tamén chamado democrático, foi un laboratorio de moitas cousas. Foi un laboratorio de destronamento dunha monarquía, que se fixo, digamos, de forma incruenta, non como Francia con guillotina. Quizá foi un error, que non consta. Foi destronar a monarquía, sobre todo por ser dos Borbóns, con aquela famosa expresión de don Juan Prim: los Borbones jamás, jamás, jamás. Os famosos tres jamás, o tres xamás, que era unha especie de berro propio de gorro frixio que se daba naquela altura. Fin, destronar a monarquía, construir outra monarquía elexida, cousa que nos esquecemos normalmente, que foi a monarquía chamada máis ou menos democrática de Amadeu I de Saboia, elexido polas Cortes e aceptado por ele. E unha comisión foi a Turín e ali converteron o seu propio pai de que debía vir. É curioso. E foron representantes de varias culturas interiores de España. Sobre todo, os cataláns permitiron o luxo de falar en catalán e recitaron os poemas en catalán o pretendente, que xa foi rei, Amadeu I. Amadeu veu para España e non triunfou, como se sabe, non conseguiu aquela monarquía. Tuvo, en fin, un retraimento da alta nobreza e non tan alta nobreza, sobre todo de Madrid, aqueles paseos, aqueles desfiles que facían polo el paseo de la Fuente Castellana, todas ataviadas con flor de lis, emblema da monarquía borbónica, que non lle deixaban pasar nin tan siquiera a veces a muller do rei Amadeo, doña María Vitoria. En fin, que houve un destronamento, unha constitución que por primeira vez fai a separación de Igrexa-Estado e outras conquistas, unha presencia de republicanos moi notable nas Cortes, moi notable, e unha elección dun novo monarca na que un tercio das Cortes dixeron que non, que eran republicanos. Por tanto, había unha presencia xa dos antigos demócratas que se convertiron en gran parte en republicanos. E unha parte desos republicanos, un bon día, en 1973, proclamaron a república. E esa república chegou a ser República Federal. Non só república, senón nun momento determinado, República Federal. Foi un proceso no que estaba moi presente sobre todo os dirigentes cataláns. Foi a última vez que os cataláns estiveron no goberno de España, en sentido estricto e con peso, digamos, equiparado ao que supón económica, políticamente, electoralmente incluso Cataluña. Os presidentes da República, xefes de goberno como Amadeu, por exemplo, o Prim, que era de Reus, o presidente Figueras, o presidente Pimargal. En fin, nese contexto en no que emerxe un republicanismo galego bastante importante, con fundamento primeiro na Coruña, en Ourense e en Lugo, tamén en Santiago, como antes dixe, non? Bueno, xera en toda Galicia. Tanto é así que nas eleccións de 1873, Galicia, como é ministerial dunha forma inveterada,
tamén gañaron os republicanos por maioría moi confortable. Non tiñan a maioría social de Galicia, pero tiñan a maioría política de Galicia. De modo que o sexenio revolucionario neste sentido foi a ocasión en que se plasmase, digamos que unha alternativa política republicana e federal desde Galicia, e tamén un intento de resolver a relación de Galicia co resto, como integrarse no conxunto de España. Isto fíxose en parte a través dos pactos federais, que no ano 69 houve unha serie de pactos federais, 5 grandes pactos federais, nos cuales un se asinou na Coruña, e un pacto federal que era galaico-asturiano, que eran máis ben pactos federais que trataban de defender o establecemento dunha futura república democrática e federal, pero sin atentar ni moito menos á unión indestructible e espontánea de España e, a ser posible, de Portugal. Que isto é un dos problemas que ten constantemente sobre a mesa o federalismo e outras alternativas, e é como relacionarse co resto de España. Non só o federalismo galego, sino o catalán. En Vasconia non hai moitos federais, por tanto non é caso, en Madrid ou Andalucía ou onde queira. Neste contexto é no que os federais galegos chegaron a ter, os republicanos federais galegos chegaron a ter un perfil político bastante notable. Algúns deles chegaron a ser ministros na República. Por exemplo, Eduardo Chava ou Pérez Costales, ou chegaron a ser diputados importantes. Eduardo Chao é corredactor da Constitución non nata de 1873, que redactou con Emilio Castelar. Debían ter bastante pensada, porque, según dicen as gacetillas de época, pasou como se fora un texto de Lope de Vega, de las musas al papel en horas 24. Dice, las musas al teatro en horas 24. Neste caso parece que Castelar, que tiña unha gran facundia, porque necesitaba tantos cartos que tiña que escribir constantemente, escribir do que fora, pois estaba moi afeito a escribir, e escribeu unha Constitución. Agora, esta Constitución, e aquí vamos a ver un asunto que ten unha importancia para o que estamos considerando, porque nos dá pistas sobre isto que era, digamos que, a angustia nacional, tamén está presente aquí, porque cando presentou o proxecto de Constitución Castelar con Chao ás Cortes, recoñeceu que tiña varios problemas, pero a cuestión máis erizada de dificultades e de peligros, cual era? Era a división territorial, a organización territorial do poder da República, e como plasmaron na Constitución. E hasta que al final llegamos a un arreglo prudentísimo, dice Castelar. E ese arreglo prudentísimo que consistiu en considerar estados de la República los antiguos reinos de la monarquía. Aquí vemos unha constante da historia de España no século XIX, e é que a Revolución Liberal non acaba de facer contas de todo co seu pasado, ni non recoñece expresamente, e, por tanto, non se fai, digamos que, unha constitucionalización, por decirlo así, desa diversidade, nin tampouco acepta. Isto está presente nas provincias, por exemplo. As provincias españolas foron creadas mano militar, podemos decir, no século XIX, 1833, uns 15 días despois de chegar ao goberno Javier de Burgos. Pero é evidente que Javier de Burgos non podía ter o proxecto feito, que estaba feito de antes, que estaba feito en época de Fernando VII. Sabemos que algúns dos que estaban, dos que fixeran, un deles fora, temos o retrato na reitoría da universidade aquí, en San Xerón, un tal Lamas Pardo, e outros amiguetes como Ares Teixeiro, pero todo Lamas Pardo, que parece que foi o que fixo ese proxecto de provincias en España. Bueno, isto quere decir que mesmo na República, mesmo como República Federal, con unha vontade de instituir unha nova forma de organización territorial do poder en España, había que tropezaban co que era a tradición, e co que eran os antigos reinos, e con esa cuestión erizada de dificultades que decía don Emilio Castelar. Bueno, volvendo a Galicia,
en que Chao era corredactor desto con Emilio Castelar, e os republicanos galegos experimentaron un importante asentamento no 72, 73, primeiro porque moitos antigos demócratas foron orientándose caros republicanos, outros demócratas foron caros progresistas, por exemplo, pues Montero Ríos, que viña dos progresistas, pero despois fixose cimbrio e quedou no ámbito máis próximo aos progresistas, e outros foron caro republicanos. Estes republicanos galegos, durante o pouco tempo que gobernaron, podemos decir, que é o único que gobernaron casi en toda a historia de Galicia, e casi de España, non? Porque a Segunda República non é federal, non aceptou ser federal, nin de ningún modo, e a transición democrática non aceptou unha solución federal, tampouco, no que federal expresamente é na Primeira República. Digo que estos republicanos galegos non só gañaron as eleccións no ano 73, non só participaron no goberno e na Constitución e en outros asuntos, sino que tamén aplicaron algunhas outras medidas de carácter social moi importantes. Por exemplo, a Lei de Redención de Foros. E a Lei de Redención de Foros foi a primeira brecha que se abreu no edificio aparentemente tan sólido do réxime foral de Galicia. E foi aplicado durante 6 meses. Logo, ao caer a República, suspendeuse, pero ainda así tuvo un recorrido en 6 meses moi notable. E ao mesmo tempo interviron tamén no problema da solución das quintas e eliminar algúns dos problemas que tiña as quintas. E sobre todo, algo que era unha reivindicación moi importante, que era o control dos bens comunais. En Galicia isto estaba máis ou menos resolto por outra vía, porque, a diferencia do conxunto de España, os comunais en Galicia quedaron incluso co ascenso e o apoio das institucións liberais, non de época republicana, sino anteriores, en máis das comunidades locais, dos concellos e sobre todo das parroquias e dos comuneiros, non como pasou en Extremadura, Andalucía, Castela Nova, en parte a Castela Bella, que moitos destes bens comunais foron nacionalizados e vendidos, por tanto usurpados ás comunidades locais. Neste sentido, os republicanos galegos creo que foron bastante coherentes coa súa política de atención. Dirixíanse moito ao campesinado, e non son moitos os textos, que incluso algúns que, como recordará Ramón Mai, dirixíanse hasta Murguía, pero sobre todo Pereira, dirixíanse con frecuencia ao campesinado como obxecto, como interlocutor social a cual queremos dedicar estas nosas reformas. E finalmente, creo que o punto quizá máis emblemático foi este centro de iniciativa constituído en Santiago no ano 73 baixo a dirección de José Sánchez Villamarín, porque este centro de iniciativa, e non de iniciativas, hai unha polémica sobre isto, porque hai textos nos que falan de iniciativa e outros de iniciativa. Incluso hai un hispanista en Francia, un hispanista, creo que de orixe galega, non o coñezo personalmente, que é este Cajiao Viconde, non? Que fixe un artigo sobre isto, no sentido, por que lle chaman de iniciativa se é de iniciativa en singular? Cal é o problema, o matiz deste? O ser de iniciativa en singular, o que está dicindo é que quero ter unha política propia no conxunto da República Federal. Non é para facer políticas específicas, para impostos ou para quintas, porque non, de iniciativa de Galicia no seu conxunto, como unha proposta para colocar a Galicia no conxunto do republicanismo federal español. De modo que este centro de iniciativa, como dice Cajiao, é como unha resposta á proclamación da República Federal, e é unha mostra de quen decide. Deciden aqueles que están asociados aquí en Santiago, uns 500 e pico na Asamblea, que fomos que sosteñen este centro de iniciativa. Por tanto, queremos estar presentes e queremos participar na República Federal. Non queremos que a República nos diga o que temos que facer, senón que nos queremos desde abaixo participar na propia evolución
da República, de modo que Centro de Iniciativa é tomar unha iniciativa. Isto creo que foi unha idea bastante importante deste período. Por exemplo, neste texto que justificaba o Centro de Iniciativa, falábase da autonomía de las regiones departamentales constituidas bajo la base de la comunidad de sus intereses y la creación de un conjunto armónico que, sin romper los lazos de la común nacionalidad, permite el libre desarrollo de los pueblos con independencia de otros separados por la naturaleza o diferentes por su historia o por sus costumbres. Así que estaban chamando a atención sobre o feito da diferencia cultural, lingüística. Non o dicen así con esas palabras, pero non é todo tabula rasa, sino que de algún modo están introducindo o feito diferencial galego no proxecto federal, e de algún modo isto repercuteu, ainda que non de todo, logo no proxecto regionalista e no ulterior nacionalismo galego. Bueno, a partir de aquí, coa caída da República e a retorno de Alfonso XII e a toda a restauración monárquica en España, pois cambiou bastante todo este panorama de como construir unha España diferente, unha España cunha organización territorial diferente, con os valores, sobre todo, que son os que están íncitos na idea de republicanismo, de federalismo, que Cánovas e os seus sucesores non respetaban ni moito menos, non? Entón, durante tempo, durante toda a restauración, creo que isto quedou como estas ansias, este soño republicano e federal, quedou nunha situación, digamos que, intermitente, ou en situación de un guadiana, que só de vez en cando emerxía. Emerxía a través de algúns textos, como, por exemplo, os de Aurelio Pereira, que editou Ramón Maiz, por exemplo, e que son os que máis son capaces de fundir o que é o ideario regionalista co ideario federal, cual é un triunfo do traballo do sexenio revolucionario. E hai tamén algunhas manifestacións concretas, por exemplo, a Constitución para o futuro Estado gallego, aprobada en 1883 e publicada no 87, no que hai unha combinación entre unha idea pimargaliana da República, un pacto sin, como dice algún coetáneo, sin sentir la emoción de la nacionalidad, es decir, por tanto, sin facer fincapé na diversidade cultural, lingüística, de costumes, usos, etc., de cada lugar, con algúns outros aspectos que sí que o recollen nesta Constitución, pois que é bastante, en fin, extensa. Non me acordo cuántos artigos son, pero son 60 ou 70, delimita os poderes galegos, crea a referencia do que será despois toda a tradición autonomista galega, estatutaria, porque aí está a distinción dos poderes, legislativo, executivo, judicial, os nomes mesmo, que non tiñamos, ou non tiña Galicia, e que aí están expresados por primeira vez. Insiste moito na idea de que Galicia se erige en Estado autónomo ou soberano e adopta a forma democrática republicana para o seu goberno, que é o artigo 2 deste. Non fan expresión ni mencións a cuestións lingüísticas, a cuestións etnoculturais, pero funden ben o que é a tradición política e ideolóxica do federalismo cunha nova forma de organización estatal, que sería a República, neste caso, non? Con independencia desta Constitución, o federalismo da época da restauración hasta a crise do 98, pois realmente tivo moi pouca ocasión, salvo o caso de Ojea, que participou en algunhas asambleas pimargalianas en Madrid, ou Aurelio Pereira, foi moi pouco forte neste sentido. Hai que dicir que houve un momento provocado por unha decisión do goberno de Sagasta, en 1893, no que se produceu unha especie de explosión dunha movilización popular extraordinaria na cidade da Coruña, tamén fora, pero sobre todo na cidade da Coruña, que foi en defensa da capitanía militar. Miren vostedes que cousa máis lateral a un asunto regionalista, un asunto federalista, xa non republicano, pero federalista, que podemos encontrar nunha defensa dunha capitanía militar. Pero resulta que creo que con bon siso o goberno de Sagasta quería racionalizar o gasto militar, non lle faltaba razón.
e eliminar algunhas capitanías militares que supuñan moito gasto. E unha das que lle tocou ser eliminadas era Coruña, para ser desplazado a León. Isto desencadeou unha mobilización na cidade da Coruña tan grande que uneu a regionalistas e a republicanos nesta defensa que realmente, en palabras de Murguía, fixo máis esa movilización que todos os libros que levaban escritos hasta aquel momento e todos os poemas que levaban escritos. Eu creo que se pasaba un pouco na súa expresión, pero esta é a percepción do propio Murguía en 1893-94. De modo que nesta situación o federalismo mantense vivo pero latente, nunha forma nin organizada, nin con expresións máis que algúns xornais, e nin con partido propiamente dito, pero mantense latente en algunhas iniciativas posteriores, por exemplo, na Solidaridade Gallega, especialmente no que despois serán as Irmandades da Fala. Hai que decir que saltar do sexenio revolucionario até a época de entreguerras é moito salto, non? Pero que realmente todo este período, especialmente en Galicia, a crise do 98, o regeneracionismo, a vontade de establecer unha nova forma de goberno en España, en Galicia non tuvo moito eco, non tuvo moitos defensores. Houve algunhas iniciativas de carácter máis ben de creación de lugares de memoria ou de símbolos, por exemplo, que sei, a creación da Academia Galega, ou, sobre todo, o monumento aos mártires de Carral, que son unha obra importante desde o punto de vista do que despois se chamou a invención da tradición, por parte da estatuomanía, por parte dos regionalistas galegos, pero non hai unha obra política que se poida decir importante, nin tan siquiera na propia Solidaridade Gallega, que é unha copia da Solidaridade Catalana, na que o republicanismo tiña moito peso, sobre todo a través do republicanismo de Alejandro Lerroux, pero que en Galicia pues, prácticamente estaba, no caso da Coruña, reducido ao médico Rodríguez, a Fontenla e a algúns máis. De modo que o que pasa que aquí a crise do 98, o que ven despois, plantea problemas distintos para o federalismo, porque deixa de estar no horizonte non só unha república, senón un ideal de humanidade no que os valores sexan universais ou de cosmopolitismo, entra cada vez con máis forza o peso das nacións. A nación-estado e as nacións que non son estado, que até fins do século XIX tiñan un vivir relativamente discreto ou non estaban plenamente constituídas como tal. A crise do 98 leva a que a palabra rexión deixe de ser un concepto xeográfico e pasa a ser un concepto político na política española no momento, pasa a debatirse nas Cortes o problema do regionalismo político, entendendo que ese regionalismo político é o fundamento do futuro catalanismo político, por tanto, do nacionalismo catalán. Empezan a diseñarse instrumentos para gobernar territorios específicos que non pensan xa nunha visión, que non teñen unha visión global de España, sino unha visión máis particular, por exemplo, a mancomunidade de Cataluña. En Galicia se pensa unha mancomunidade galega que a pensa Lois Peñanovo. Todo isto, entonces, está cambiando a situación. E isto explica que se chegue a época da Segunda República na que o republicanismo está forte, pero o federalismo decaeu moito. E decaeu justamente porque vai collendo posicións cada vez máis o nacionalismo. Isto, Gaciel, xornalista Gaciel, creo que na introducción ás obras de Narciso Oller, anota, ele está escribindo nos fins dos 50, principios dos 60, como a situación de 1901, en aquel momento, se está transformando cualitativamente as identidades dos povos, especialmente pola introducción da lingua, da filoloxía, na identidade dos povos. É dicir, que está sustituindo os valores máis universais que viñan do romantismo e da ilustración do século XIX. Gaciel non concorda moito con isto, porque ele non era exactamente, era un catalanista, pero non era un nacionalista catalán,
Pero, en todo caso, isto é o que está sucedendo, que as nacións no século XX cada vez se asemella máis, ou se asigna máis ao feito cultural e lingüístico, sobre todo. É o principio wilsoniano que se establece despois da Guerra Mundial, no que povos cunha lingua propia teñen dereito a ser povos con Estado. Non sucede así sempre, ni moito menos, pero isto é o que explica a caída dos imperios, a emerxencia de novas nacións, toda o panorama xeopolítico de Europa de entreguerras está constituído nesta dirección, e con estes criterios nas que máis menos o federalismo pois queda un pouco arrumbado frente á emerxencia do nacionalismo. O caso de Galicia tamén nos expresa claramente, non? Porque en Galicia, ainda que tarde, porque non hai, digamos que un exemplo comparable ao catalanismo político hasta os anos 18, 20, hasta que se constituyen como tal as Irmandades da Fala. Estas Irmandades da Fala se transforman nunha organización nacionalista, ou se declaran eles mesmos de hoxe para sempre nacionalistas, é dicir que tarda bastante en existir esta estrutura político, doctrinal e administrativa, sí que se vai avanzando cara á consolidación dun imaginario nacional e non dun imaginario federal. Queda en penumbra o problema republicano. Porque o republicanismo, claro, o republicanismo é moi diverso. Chegou a haber hasta 5 partidos republicanos na España do século XIX, hasta que se produce un pouco a unión deles con Lerroux e algúns máis a principios do século XX, pero o republicanismo tiña moitas filiacións. Había o republicanismo máis puro de raíces proudhonianas, que era o de Pi Margall, e outro máis xa unitario, que era o de Castelar, e algúns pois máis próximos as identidades, digamos, subestatais ou de nacións culturais, que todos estaban xogando máis ou menos nesta liga. Que é o que fan os galegos? Os galegos xogan un pouco ambiguamente. Primeiro constituen as irmandades que son de recuperación da lingua e de estudio dos problemas de Galicia, por tanto, basicamente etnocultural, que despois van evoluindo cara un ámbito político, sobre todo a partir da primeira asamblea e da introducción da incorporación da xeración nós a este grupo. O que acontece que nos propios grupos das irmandades que hai herencias republicanas, herencias federais, herencias católicas, de catolicismo social, herencias propiamente regionalistas ou da cultura regionalista, se van decantando como en dúas grandes direccións que chegan á súa extinción en 1922 na Asamblea de Montfort. Unha que aposta máis pola prioridade de fortalecer a conciencia cultural de Galicia, que é o sector ganador, que é o que constituye a Irmandade Nacionalista Galega, dirigida por Vicente Risco, e outra que era o conxunto das irmandades, especialmente da Coruña, que apostaba máis por unha acción política para transformar a sociedade galega. Peñanovo tuvo un debate moi interesante con Vicente Risco naquela altura, publicado na prensa varios artigos de un e de outro, que en síntesis viña a decir: Peñanovo, para mí o máis importante para a política das irmandades é a liberdade, e, por tanto, facer política é regenerar, eliminar a opresión política que están padecendo os cidadáns galegos en virtude da política do Estado da Restauración. Por tanto, a mí non me importa tanto que saiban ou non cal é o valor do tímpano da igrexa da súa vila, como el está dunha forma un pouco caricaturizada, sinalando a Risco. Ustedes queren saber, queren ter cultura, queren ter arte, queren ter identidade especial lingüística e cultural, e non lles importa a liberdade da xente. Claro, é moi caricaturesco todo isto, pero é evidente que hai dúas almas aquí. Que hai unha alma máis nacionalista democrática e cívica, e hai unha alma máis tradicionalista e máis próxima a posicións católicas e moito máis cultural. Estas almas conviven malamente durante os anos 20 e acaban
despois fundíndose no Partido Galeguista nos anos 30. Pero o Partido Galeguista, que se considera a sí mesmo republicano, non se define tampouco como federal. Sigue constantemente presente unha idea que non se sabe moi ben como articular, que é, non somos monárquicos, tampouco somos exactamente republicanos, somos accidentalistas, es decir, que a forma de Estado non importa tanto, pero, en caso de dúbida, preferiremos sempre aquela que nos permita unirnos con Portugal. Claro, Portugal era unha república naquela altura. En 1910 proclamouse a república. Era un soño poder reunirse e aliarse con Portugal. Os portugueses non se enteraron moito deste asunto, pero, en todo caso, queda sempre aberta esta idea. Na Segunda República, que sería un fito xa importante para captar, para procurar este federalismo en Galicia, hai algunhas manifestacións evidentemente de carácter propiamente federal. Por exemplo, as posicións que defenden os que redatan o antiproxecto de Estatuto de Autonomía no Seminario de Estudos Galegos en 1931, que redatan basicamente Carballo Calero, especialmente, penso eu, Lois Tobío, cunha asesoría externa un pouco de Paz Andrade, Vicente Risco e de Alexandre Bóveda. Pero digamos que este anteproxecto que defendía no seu artigo primeiro que Galicia é un Estado libre dentro da República Federal Española, no fondo o que estaba copiando que pasara en Cataluña, cando Maciá proclamou a República en Cataluña, a República Catalana dentro da República Federal Española, que despois vouse para atrás, se constitueu, fixo un pacto, se recuperou a Generalitat, e se fixo presidente da Generalitat, e aprobaron un estatuto, e foi o estatuto co que gobernaron durante a República eles mesmos. De modo que a República abreu as expectativas de poder chegar a unha República incluso federal. E que o feito de que neste anteproxecto galego este esta palabra, esta definición, está mostrando isto. Pero, como saben, a Segunda República tamén colleu medo a palabra federal. E ao final fixo unha solución de síntese un pouco extraña. Os expertos constitucionalistas ou de teoría política como Ramón poden explicarlo moito mellor, que ele chamou un Estado integral. Un Estado integral quere decir que non é unitario nin é federal, que é unha cousa intermedia que realmente, isto teño yo oído máis dunha vez nunha charla ao primeiro presidente do Tribunal Constitucional, Francisco Tomás Di Valiente. Non sabemos moi ben o que significa, pero aí estaba. En todo caso, o que abreu isto foi a espita para unha forma de goberno do territorio que xa non é exactamente federal, senón que baixa forma das autonomías. As autonomías empezaron a circular en virtude do pensamento regionalista dos anos 10 aos anos 20. Houve xa unha proposta de autonomías antes da ditadura de Primo Rivera, pero non houve aplicación ninguna de autonomías. E esta idea das autonomías foi recuperada no Pacto de San Sebastián, no Acordo dos Republicanos, e foi a fórmula empregada para resolver o contencioso catalán, como despois foi con Tarradellas ou Puntatis Mutandis, para resolver o que pasaba en Cataluña con Tarradellas, coa autonomía catalana. De modo que a República o que fixo foi aceptar a diversidade, pero non darlle un sentido federal, nin un contido federal. Sí que hai, quedou aberta a posibilidade de facer estatutos por unión de provincias, non porque elas mesmas o decidan, sino cando provincias acorden unirse entre sí, e como saben, foi solo aprobado o Estatuto de Autonomía de Cataluña, e posto en vigor no ano 32, foi aprobado o Vasco no 36, xa coa Guerra Civil declarada. Isto permitiu a constitución do goberno vasco e a permanencia das provincias vascas, Guipúzcoa e Vizcaya, de parte da República durante un ano, máis ou menos, e fará aprobado en plebiscito o Estatuto Galego, mas non posto en marcha. A guerra, liquida todo este panorama, porque a guerra tuvo unha parte moi importante de guerra
non só contra a España vermella, senón tamén contra a España rota. E, por tanto, isto quedou máis ou menos bloqueado. E isto deixou o federalismo, pois, fora da xenda política dentro de España. Pero non deixou fora da xenda política da España peregrina, da España que estaba fora. E aquí é moi importante destacar que, sobre todo nos anos 40, o federalismo volve a emerxer con grande forza nas propostas alternativas para un posible retorno a España dos exiliados, especialmente dos exiliados cataláns, vascos, galegos, que soñaban cunha república federal ibérica. Ibérica se dicía sobre todo por parte dos galegos e a veces dos cataláns, non exactamente dos vascos, que non lles importaba moito esta situación. En todo caso, no exilio, en fin, reconstituíuse, como saben, Galeuzca. En fin, citarei unha frase de Castelao para seguir nesto que estamos contando de Galicia. Dicía Castelao xa no ano 39, que recén ainda non chegara a Buenos Aires, escribía a Sebastián González, que acababa de chegar refuxiado a Porto Rico, unha longa carta, e dice: a nós só nos pode interesar unha república federal a base da unión pactada das 4 nacións: Castela, Cataluña, Euskadi e Galiza. Ou isto ou o separatismo máis arrabeado. Nunca foi separatista o galeguismo de Castelao, nin o posterior. Quizá, non sei se agora hai unha parte de redistas, pero houve unhas redistas en Buenos Aires, outros na Habana. Pero en todo caso, aquí está presente xa no exilio a novedade de que queremos unha república. Queremos, pero unha república distinta da república que acabamos de perder. E esa república é a que queremos trasladar ou traer a España cando caia Franco. E este era o propósito hasta o ano 46, 47, en que se esperaba que caese Franco, coa axuda das potencias democráticas occidentais. Nese caso, había un pacto das 4 nacións, máis ben das 3, o sea, Cataluña, Euskadi e Galicia, porque Castela non era interpelada exactamente como tal, ou non sabíamos ben o que era, ou era todo o resto de España, e, por tanto, tiña posicións moi diversas, e había unha defensa das autonomías destas 3 nacións, que a veces se defendían tamén como suxeitos políticos soberanos. Por tanto, se recoñecía non só a autonomía, sino o dereito de autodeterminación, que é un dereito que se puxo, en fin, en vigor, sobre todo despois da Primeira Guerra Mundial, especialmente no caso das repúblicas socialistas soviéticas, pero tamén no do Imperio Austrohúngaro, o dereito de autodeterminación comezou a estar, en fin, no léxico político daquela altura. Todo isto quedou bloqueado coa permanencia de Franco. E, por tanto, o soño de Castelao non puido ser realidade, nin o soño de Aguirre, nin o soño de Tarradellas, nin de Pichuñer, etc. Os republicanos tampouco estaban, os republicanos xerais, españois, tampouco estaban moi pola labor de apoiar unha república federal. Non hai textos que acrediten neso. Había federalistas, pero suavizán federalistas. Por exemplo, Madariaga fixo un libro chamado Memorias de un federalista, que non lle agradaba nada nin os vascos, nin os cataláns, nin sequera os galegos. Hasta González López, don Emilio, lle fixo unha reseña un pouco crítica na revista Ibérica de Nova York a este libro de don Salvador de Madariaga, Memorias de un federalista. De modo que isto, coa Guerra Fría, co bloqueo dunha solución republicana para España, incluso coa emerxencia dunha solución monárquica que daquela non sabía moi ben que iba a ser, parecería que estaba acabado. Pero aquí ábrese o terceiro e último gran fito do federalismo, que xa ten que ver un pouco co exilio e un pouco co interior. E é que o federalismo comezou a ser un banderín de enganche para vincular ao europeísmo e á construción dunha nova Europa. E dentro desa construción dunha nova Europa, os exiliados vascos, cataláns, en menos caso galegos, e subironse a este carro, subironse a este tren de Europa, na que a palabra federalismo foi unha palabra que non tiña moitos contidos, pero tiña moito valor
para englobar a súa propia posición. Houve un federalismo das pequenas nacións, no que os vascos estaban moi presentes, e houve un federalismo dos estados que querían facer unha unión superior que sería a o que hoxe é a Unión Europea. E aí onde están presentes pois algúns dos exiliados galegos e tamén presentes algúns líderes do interior que conectan con este tipo de federalismo europeo. Hai que dicir que hai como dúas antenas neste sentido. Hai un federalismo que difundía un vasco chamado Zaola, que estaba vinculado cos círculos católicos alemáns e tamén co goberno español, que era un federalismo máis ben moderado, pero, en fin, que se titulaba a sí mesmo como federalismo. E hai outro federalismo que é o que formou o movimento europeo e que baixo o cual se constituíron o Consello Federal Español, o Consello Federal Catalán, o Consello Federal Vasco. Estaba previsto un Consello Federal galego ou galego e portugués. Por melindres dos portugueses non se acabou de constituir o Consello Galicia-Portugal, pero ao final chegou a ser constituído xa nos anos 70. Quero recordar que o seu secretario naquela altura foi un galego que despois tivo na época de Emilio Pérez Touriño un papel relevante como alto cargo no goberno de Galicia, que foi Santiago Gómez Reino, que xa estaba en Europa naquela altura e que por lo menos asina, os papeles que eu vin, asina algúns comunicados e cartas como presunto directivo dese Consello Federal Galego que non chegou a constituirse. Pero máis importante que isto, xa para ir acabando, é que esta idea do federalismo como solución non só para Galicia, senón para España, tamén foi asumida por algunha parte da oposición interior máis moderada, podemos decir, ao franquismo, nomeadamente o que se coñece vulgarmente como Grupo Galaxia. Neste campo, persoas como Lugrís, como Franco Grande, tiveron conexións directas con algúns destos autores federalistas europeos, e Ramón Piñeiro, dunha forma directa ou indirecta, tamén participou nelas. O máis importante a destacar é que a presencia de Piñeiro foi sobre todo relevante nos sucesivos congresos que a oposición democrática interna España, o franquismo, foi realizando nos anos 60 e principios dos 70 para diseñar un futuro para España. Naquela altura había un futuro regionalista, había o futuro de Franco, que sería continuista, un futuro regionalista, un futuro de autodeterminación dos povos de España, que asumían non só partidos vascos, cataláns e galegos, senón tamén o Partido Socialista e o Partido Comunista e outros partidos á esquerda do Partido Comunista, e había unha solución máis, digamos, moderada, que era que representaban aqueles que se reunían baixo o amparo do Congreso pola Libertad da Cultura, que en España, desde os anos 60, comezaron a ter relevancia. E aquí, nestas reunións que non se conocen moi ben os debates que se fixeron ali dentro, pero hai unha que foi a última feita en Can Bordoi, en Cataluña, en 1971, cuyas discusións foron gravadas por un catalán e logo despois foron transcritas e publicounas e analizounas hai algún tempo Jordi Amat. Permítome tirar desas grabacións unha das intervencións que fixo naquela altura, por unha parte Ramón Piñeiro, por outra parte un grupo de ETA e tamén algúns cataláns que ali estaban. Como é o caso galego, fai unha fincapé na posición de Piñeiro. Claro que Piñeiro non tiña un partido, portanto é unha opinión de certo modo individual ou personal. Podía representar algúns outros máis, pero non era a opinión dun partido. Nin a opinión do Partido Socialista Galego, que xa existía, nin a opinión do Partido, en fin, da UPG, que xa existía, ou do Partido Galego Socialdemócrata, que ainda non existía. Dicía Piñeiro: non somos separatistas frente á realidad que llamamos España, porque formamos parte della, pero nuestro modo de formar parte es siendo gallegos, siendo lo que somos. Es decir, que consideramos que el gallego es tan español como el castellano y por lo tanto nosotros no podemos dejar de ser para ser otra cosa. Lo que nosotros pretendemos es que la estructuración política de España corresponda con la realidad constitutiva de la propia España, de la España verdadera. Y en este sentido,
creemos que la única forma política que la puede reflejar es el federalismo. Porque soluciona los problemas y porque somos demócratas. Somos federalistas porque consideramos que es esencial para la democracia destruir las estructuras injustas que tiene el poder en España. Es decir, en España, democracia va unida a federalismo. Esto decía Piñeiro, que al entenderse, o debe deducir de esta posición, que entendía unha solución desde Galicia conxunta cos cataláns, cos valencianos, cos madrileños, cos vascos, que ali estaban. Pero na mesma reunión, Armando López Salinas, que era directivo do Partido Comunista de España, leu un texto enviado por uns militantes de ETA, e foi lido ali e aceptado que se lese, e incluso debatido. E o documento decía que non habrá igualdad de los pueblos si cada cual non decide por sí mismo su destino. Ningún otro pueblo puede inmiscuirse en esta decisión que debe hacer Euskadi. Ni Cataluña ni Galicia pueden imponer esto o lo otro. Euskadi decidirá qué hacer, federarse o ligarse como mejor le convenga. Sin el ejercicio de este derecho de libre determinación o de libre separación, no habrá jamás paz duradera en el Estado español. La misma reunión, teóricamente amparada por el Congreso por la Libertad de Cultura, con xente que era federalista, socialista, demócrata cristiano, indefinido, europeísta ou que fora, non? Non estaba moi de acordo algúns dos cataláns, porque os cataláns estaban máis na liña de defender un federalismo, pero tampouco que fose simplemente unha concesión graciosa das Cortes españolas, decía José Benet. Bueno, e Cirici Pellicer moito peor. En suma, que o federalismo non morrera, nin en Galicia, nin en España, senón que estivo no exilio exterior, estivo no exilio interior. No exilio exterior, hasta os anos 40, de unha forma explícita, despois, digamos que se trasladou, especialmente no seu componente de autodeterminación, aos partidos, neste caso, ao partido da UPG en Galicia. Había un federalismo máis moderado, digamos, o máis integrador, que era este que representaría Piñeiro e o Fuster en Valencia, ou o grupo de Dionisio Rodrejo ou de Tierno Galván no conxunto de España, etc. Con todo eso chegamos á transición democrática, na cual xa non me vou meter, porque eso xa é fariña de outro costal, de outro saco, pero vou a concluir dicindo, que pouco teño que concluir realmente, que o federalismo andou unha procura del, e se non me deixa mal lugar Ramón, debo decir que encontrei máis adxetivos que sustantivos, o sea, que encontrei federalismo aplicado a outra cousa, que non federalismo auténticamente que definise en cuanto que tal o que sería o futuro, que é como unha especie de expresión guadianesca, que vai, aparece nuns momentos, desaparece noutros, e, por tanto, intermitente, que sobre todo no século XX tivo unha difícil convivencia co nacionalismo, cos nacionalismos, porque o federalismo pode ser nacional, ou pode ser plurinacional, perfectamente, pero os nacionalismos poden ser contrarios ao propio federalismo, porque, en virtud da autodeterminación, deciden o que eles queren ser non con outros, senón eles mesmos, como está claro neste texto dos militantes de ETA de 1971. Alén diso, pois, despois dos esforzos da Primeira República, e non é por ser neste sentido melancólico, pero a Segunda República e tamén a propia transición democrática non avanzaron na liña da Primeira República, senón que avanzaron nunha liña diferente. E que sigue estando aquí, creo que un problema sin resolver, sexa como entender a descentralización, sexa como entender a unión cos outros, sexa como entender a capacidade dos membros dunha comunidade política para decidir, se é decidir en razóns con valores democráticos e compartir con outros, ou é por propia coerción de uns respecto de outros. En fin, que isto sigue sendo, espero que un problema que esta asociación federalista poida seguir estudiando no futuro, desde logo con mellores argumentos os que eu pude dar hasta aquí. Moitas gracias pola súa atención e quedo a súa disposición.
ben, moitísimas grazas. Pasamos ao turno de preguntas, cuestións. Quedaron moi cansados xa, casi aburridos. Bueno, vamos a ver. Pero bueno, tudo o que dixen é verdade. Non é toda a verdade, quizá, pero... Cando eu cheguei, Sí. podo preguntar? Sí, claro. No, decía eu que cando cheguei, xa estaba iniciada a súa charla, e a mellor, pois, o que lle vou preguntar xa se tocou, non? Eu creo que cando se fala da Primeira República, e do federalismo da Primeira República, non se pode emitir o concepto cantonalista. O cantonalismo foi o fillo, eu diría espúreo, do federalismo da Primeira República. E o cantonalismo foi un desastre para España. Sempre se pon como exemplo o tema de Cartagena. Cartagena foi o cantón, digamos, paradigmático do que foi o cantonalismo. Houbo moitos máis cantóns pola parte de Andalucía, de oeste de España. Eran famosas as correrías do famoso Gálvez e do general Contreras, a bordo de barcos facendo piratería por o resto da zona, non? O bombardeo de Alicante, etc. E deuse a paradoxa histórica de que tuvo que ser precisamente o goberno da República, da Primeira República, no último dos seus presidentes, o máis presidente do Consello Ejecutivo, que foi Emilio Castelar, o que tuvo que dispoñer que as tropas federalistas do Estado español, ou da República Española, mellor dito, tuveran que reprimir os conatos que quedaban de federalismo en Cartagena. É dicir, que como exemplo histórico, o cantonalismo, na miña humilísima opinión, pois é o peor que se pode argumentar en prol do federalismo, na historia de España. Esa é a miña opinión. Da súa charla, eu extraio a conclusión, na que coincido nos puntos finais, algúns do medio, de que o federalismo galego, pois, realmente basouse, ou básase, en intervencións puramente teóricas, en fin, en gabinetes políticos, intelectuais, etc., pero a salta a medida do sustrato social que o federalismo ten en España. Digo en Galicia, xa non digo en España porque non teño elementos de juicio suficientes para facer unha afirmación tan completa. Vostede falou aí dun dato que foi do ano, me parece que dixo no ano 1, ou, bueno, non recordo exactamente, eu dixo que parece que houve certo apoxeo de todo isto, pero ao final a conclusión a que eu chego, polo que escoitei o pouco que tiña leído xa do tema, pois é que é moi residual, non? E outra pequena idea, a referencia que vostede fixo á división territorial de España. Recordou vostede que foi Francisco Javier de Burgos, por certo, como sabe vostede, un afrancesado, fixo un decreto o 30 de novembro de 1833 coa división territorial de España que seguía literalmente o modelo francés. Sí. Ainda que o diga, bueno, ainda que o diga Colmeiro, quen o diga. Era o exemplo clásico do tableiro de damas francés, da división territorial francesa. Bueno, unha pequena precisión, ainda que parece que discrepamos. Sí, bueno, son tres preguntas. Vou contestar, bueno, paso polo último, que suele facerse. Decía que non concordaba exactamente co que sea modelo francés, porque eso foi bastante discutido. É distinto un pouco que saleu do que era, por exemplo, na época de José I, incluso no trienio, non? Ben, é verdade que Francia sei que tuvo moita influencia en España. Hai algúns ilustres catedráticos de Dereito Administrativo en España que dicen que todo o que non é copia de Francia é erróneo en España. Eu non concordo con esa idea, pero é evidente que sí, que hai unha influencia francesa, pero non é copia total. Entre outras cousas, porque houve un debate, houve un debate moi forte sobre algo que a extensión das provincias e o nome das provincias e o coordinamento das provincias. Os franceses eliminaron toda referencia histórica aos seus departamentos. Son departamentos fluviais ou marítimos, nunca históricos. Non hai ningún que se chame Borgoña, nin que se chame Bretaña, etc.
senón que se chama co nome dos ríos ou das montañas ou de outros accidentes xeográficos. Eso sí que é tábula rasa e eliminar o antigo réxime de todo. En España había voces que estaban nesa dirección, pero non triunfaron de todo, triunfaron parcialmente. E o feito que eu mencionase a Lamas Pardo é para decir que na división territorial en España hai bastante peso da cultura do antigo réxime. Non é a cultura do antigo réxime da peluca, é a cultura do antigo réxime de respetar as costumbres e identidades das tradicións, digamos. E, por tanto, dices de Cataluña está composta por as provincias de tal, tal, tal e tal. Galicia está composta por as provincias de tal, tal. Estás recoñecendo algunha identidade previa. O sea que, copia sí, pero non tanto. E Javier de Burgos fixo en 15 días porque o tiña feito outro. Non o fixo ben. Isto é a miña opinión. Bueno, opinión fundada, en certo modo, pero eso é igual. De feito, foi tan ben o que fixo que sigue sendo hoxe o único que pervive daquela época. A división territorial da provincia, además consolidou na transición democrática, porque na Comisión dos 9 de Pacto de Oposición Democrática co goberno de Suárez acordouse que a provincia era a circunscripción electoral, e isto foi moi importante. Vale, en fin, iso é unha cousa. Segundo, do cantonalismo, home, isto dá para falar moito. Dá para falar moito. Sei que sí, que ten unha mala imaxe, é a cruz da República o cantonalismo. Pero depois hai que escarbar un pouco aí. Cartagena non se proclamou cantón. O cantón era murciano, non é de Cartagena. O que houve é unha proclamación de algúns cantóns de carácter así como, en fin, Utrera e non sei que máis, que no fondo eran filibusterismos. Eran loita contra a República ou eran aproveitar que se estaba en un contexto de dúas guerras. Porque todo isto que estaban facendo os republicanos, había dúas guerras. Unha guerra carlista e unha guerra colonial. As dúas é activo, con xente que había que mandar, recursos que había que gastar, etc. etc. Entón, o cantonalismo adquireu un perfil distinto despois de ser derrotado. Non como era o propio Jover, que foi un historiador bastante moderado e que era cartagenero, sostén nese libro, nese texto que antes dixen, que a imputación de separatismo carece de fundamento histórico. Carece de fundamento histórico. Por tanto, o cantonalismo é como unha especie de alibi que se utilizou no período da Restauración para satanizar a República e satanizar a obra da República Federal. Entón, sei que as cousas pasan hoxe, como se aproveitan ideas a veces que se dicen de unha forma ambigua e que logo pois hai que matizar. Que le pasou incluso, en fin, a Feijóo hai 2 días respecto da plurinacionalidade? Pois é o mesmo. Se mentas la bicha, tens que retirar. Ou tens moito argumento para decir, no, eu digo isto por isto, e sosteño. Ou senón, en fin, a onde vas Vicente, a onde va la gente. Entonces, cantonalismo, que se siga, que a ver se encontrar a definición que hai sí, no habrá, está aquí, mira. Sí. Por ejemplo, no definición actual dícese de cantonalismo, gran relajación del poder soberano en la nación. 1992. Gran relajación del poder soberano en la nación. É dicir, que é un arreo de taifas. Eso que xa nos episodios nacionais e moitos outros textos, de unha forma a veces crítica, outras veces irónica, dice, es que eu me pongo moi república. E se me pongo moi república é unha persona que non fai o que non obedece. Así que a República concita todos os males do que se considera a Organización Territorial de España. Entón, cantonalismo nesse sentido, pois sí, é verdade que está moi mal considerado. E é verdade que a República pois tiña moito... Sí, foi.
Foi, sí, porque los foron incapaces de controlar eso sí, e porque en 11 meses 4 presidentes. Estamos hasta el cuerno de todos nosotros, que dixo Figueras, non? E marchouse para o seu pueblo de Cataluña. É verdade, pero claro que a República xa Amadeo estaba gobernando nunha situación imposible, que se facían o valeiro social, daban ya poñíanse de costas nunha reunión, a mellor nun baile. Así que eso está, en fin, o padre Coloma. Bueno, sí, claro, pero os atentados aos reis son frecuentes, ou eran frecuentes, agora felizmente non tanto. De modo que isto hai que ter cuidado con ele. É dicir, que é verdade que houve erros da República. É verdade que o cantonalismo foi usado para desacreditar a República e o federalismo. Pero que hai que entrar, que hai que ter un pouco de... En fin, que hai que matizar un pouco isto. E finalmente, si, o federalismo galego tiña un sustrato social mesocrático, relativamente importante na cidade de Coruña. A Coruña, o que pasa que a Coruña exerceu máis influencia o que é republicanismo do que é federalismo. É dicir, que o republicanismo coruñés foi moi minoritariamente federalista, era máis ben unitario, pero había algúns que eran de carácter federal, e logo foi importante, pero solo de forma minoritaria en Lugo, Pereiro, Lenzano, Castro López, Leiras Pulpeiro, etc. Foron figuras importantes do republicanismo federal en Lugo. Foi importante aquí en Santiago, pero durou pouco tempo, con Sánchez Villamarín. Foi importante en Ourense, porque en Ourense tivo líderes, Paz Novoa, Ojea, Chao, foron líderes importantísimos, mesmo na política de Madrid, non? É dicir que eles tiñan un proxecto sobre todo para a sociedade agraria galega. Creo que foi o que máis os distingueu, e no que máis fixeron, pero tuveron 6 meses, porque o primeiro que fixo ese réxime sin nome, que se chamou, que é o que sucedeu a República, porque non tiña nome, nin era ditadura, nin era república, nin era monarquía, foi suspender a lei da relación de pobres en febreiro do 74. Para mí foi en xaneiro, e en febreiro estaba xa suspendido. Que é relevante o que estaban, eran conscientes do que estaban facendo, non? De modo que, bueno, isto non quere decir que as cousas por salir mal non quere decir que foran equivocadas, sino que non había a forza suficiente ou non tuveron a habilidade suficiente. É verdade que a República foi un pouco improvisada, e que tamén a República naceu nun momento en que media Europa estaba temerosa da Internacional, estaba temerosa da Comuna parisina, tiña moito medo a unha posible revolución social. É dicir, que non era... A xente estaba informada moi ben daquela do que pasaba en París, en Londres, etc. Eu vi documentos aquí, están aquí en Santiago, que son a mellor anotacións bancarias dunha casa destas de banca local ou que sea, que dan información sobre o que estaba pasando na Bolsa de París en tumultos que houve en París, poñemos, o día anterior, ou 2 días antes, ou 3 días antes. É dicir, que a xente sabía. E, por tanto, sí, creo que a República pues, carecía de base social sólida. En parte porque foi un fenómeno bastante catalán, pero non concluiu, digamos, non rematou a faena, non? Porque un dos problemas de España, se comparamos con tantas veces comparamos, Italia que se uneu e tal, Alemania se uneu, tuveron o Piamonte, tuveron a Prusia, e nós, Cataluña non foi o Piamonte español. Pois non foi capaz. Prim foi o último gobernante, presidente de goberno, e Figueras e Pi Margal, presidentes do réxime, presidentes da República. E o que veo a partir de aí, distinto. Agora, tamén hai que decir, que o que veo despois do 74, con Alfonso XII, estaba envolto en paño catalán, tamén. Oye, tan paño catalán era o que estaba coa República, como outro paño catalán que estaba con Alfonso XII, que tiñen intereses en Cuba, que eran esclavistas.
azucareiros, navieiros, etc. As grandes fortunas de España viñen de aí. Marqués de Comillas, Duque de Santoña, Marqués de Manzanedo, Zulueta, Güell, etc. Mira, na lista de personas que forman o Banco Hispano Colonial de Barcelona, que era o banco que estaba soportando a industria téxtil catalana nos anos 70, bueno, constituíuse nos 78, 79, a maioría dos que están ali formaban parte dos que pediran que viñera Alfonso XII, o sea, dos alfonsinos catalanes, dos que reclamaban a chegada de Alfonso XII contra non só o cantonalismo, non tanto o cantonalismo, contra a república que era incapaz de ganar as guerras, porque un dos obxectivos da restauración de Alfonso era ganar as guerras, exercer de rei soldado, e foi o que fixo en parte. Ganou a guerra aos carlistas e a guerra en Cuba. Sí, bueno, claro, xa sei. Houve tres, tamén houve tres. É a última carlista, de momento. Tamén houve un punto de guerra carlista na Guerra Civil Española, pero non era carlista, a Requetés e outras cousas. En fin, que... Bueno, muy bien, moitas gracias. Hai unha pregunta ali, por favor. Sí, pégate. Gracias, boa tarde. Bueno, parabéns por la organización e por la conferencia. Moi brevemente, que futuro adivina para o federalismo, por lo menos o federalismo político, porque o federalismo como idea máis ampla que defende o profesor Maizo, que eu comparto en boa medida, pois bueno, é un deses sonos utópicos cos que volveremos, pero por os que paga a pena seguir loitando, pero parece moi difícil en xeral no mundo e en particular na España do noso tempo, porque que lle parece a posibilidade de evoluir por un síntoma. Ahora, cantas das forzas políticas actuantes en Galicia, no conxunto de España, se proclaman federalistas? Porque reclamábase en tempos o PSOE, pero ahora chamase multinivel non sei que, é dicir, e por tanto, nin a nivel teórico siquera se proclaman. O que non sabemos é que queren ser, porque algunos dicen, ahora xa parece que é casi de dereitas decir que eres nacionalistas, ahora hai que ser soberanistas, pero iso que significa? Que un é confederal ou que é independentista? Porque pode ser soberanista confederal, non independentista. Parece que o que predomina é a confusión e naturalmente nese caldo fervente da confusión todo vale, nada é verdade e é mentira, todo é do color do cristal con que se mira. Pero eu vexo que, por desgracia, o federalismo en España, xa non digo a nivel europeo, porque comentaba antes o profesor con moito máis que, claro, moitos dos líderes europeos son militantemente antifederalistas. Orbán dixo que algunos pretenden hacer unos Estados Unidos de Europa. Non é só el digo, outros pénsano e practícano, non o dicen tan liviamente, pero a nivel de Europa mal, pero a nivel de España xa é o sin vivir, porque resulta que ninguén é federalista en teoría, ninguna forza política que eu lembre neste momento, porque a esquerda, a esquerda que é o único, porque Vox non parece que haxe proxectos de federalismo, pero na esquerda que podía reconvertirse o federalismo, parte dela, pois non se pronunciese. Hai unha vacidade ou unha calculada ambigüidade, un calculado silencio que cada quen pode interpretar como lle sei. Eu
son pesimistas a respecto do vigor na praxe política española, do federalismo, porque sería a forza política máis relevante que os que tiña, que era o Partido Socialista, pois abandonou, polo menos desde o último congreso, que os hai, concluído. E, por tanto, pois, non sei o que queda. Agora, que eso non significa que se deba abandonar a idea, e felicito a asociación por manterse coa man na rabera do arado para seguir arando eses campos, pero parece que están bastante ermos e que necesitamos unha xoiva regeneradora. Sí, vamos a ver, non podo ser adiviño, non sei que é o que vai pasar. Podo dar a miña opinión de acordo co que un sabe e leva experimentado. Creo que o federalismo sería un bon sistema para calmar moitos excesos do nacionalismo e moitos excesos dos nacionalismos, non do nacionalismo xeral, dos nacionalismos, e para facer soportable a existencia da diversidade co recoñecemento tamén dunha solidaridade entre os que son distintos. Porque se a palabra solidaridade é moi frecuente, hai ONGs que se dedican todo isto, etc., pero despois a súa articulación non é tanto. Forzas políticas que o asuman, eu creo que formalmente, bueno, o Partido Socialista, se non cambiou, ten un comité federal, non? Hai aquí un socialista que me pode confirmar, sí. Non sei, sindicatos tamén teñen organismos federais, non? Bueno, isto non é moito, pero é algo. Sí, eu creo que o que pasou no século XX é que avanzou constantemente o nacionalismo e retrocederon fórmulas de articulación política máis proclives a visiones máis cosmopolitas ou, por outra parte, máis relacionadas coa propio perfeccionamento do individuo, e das pequenas comunidades e todo isto. Agora, a Unión Europea é federal, pois os que crearon o movimento europeo en 1849 en diante pensaban, 1848, pensaban que debían camiñar nesa dirección. Logo, claro, aí hai dúas interpretacións distintas. Hai unha que dice, no, a Unión Europea vai camiño do federalismo. Hai outros que dicen, no, a Unión Europea o que caracteriza é un progresivo aumento do poder dos Estados-nación. É un aumento extraordinario dos seus recursos, dos gastos do Estado en todos os servicios públicos, etc. Por tanto, a afirmación dos Estados, incluso cos propios regimes de votación e unanimidades que son frecuentes, que son necesarias para moitas cousas, reforzan os Estados mesmos máis pequenos. Non nos disuaden, senón que, porque se Orbán pode poñer un veto, ou Malta, ou quen sexa, pois está lle dando unha capacidade de intervención no conxunto que, claro, que pensa un alemán, que pensa un francés, que pensa un italiano, non sei. Pero isto non ten solución para eso, non sei como se pode resolver, que os expertos cientistas políticos poden decirlo. A mí o que, por lo menos, que me gustaría é que houvese forzas políticas que non demonicen o federalismo, que non demonicen a diversidade, que non demonicen o que sexa a diferencia duns con os outros, non? Para iso, a dereita ten unha solución que está en moitas partes, que é o reconocemento da tradición. Por exemplo, no Reino Unido, pois hai moitos aspectos que teñen moito historicismo, que xa ven desde a época da Revolución Francesa e de Edmund Burke, que xa claman porque aquilo que eu poido facer, que ordei de meus pais, de meus avós, da miña pequena comunidade, debe seguir sendo respetado mesmo polo Estado. Iso é unha forma de resistir. Pero no continente, especialmente de influencia francesa, eso... a diversidade, claro, seguimos pensando que é un error que se nun Estado de América, de Estados Unidos, por exemplo, que condenen a un a morte nun Estado, que non condenen a outro a morte noutro Estado polo mesmo delito, para nós é incomprensible. Europeos continentais, especialmente occidentais, de formación francesa. Entón, mentre que non sexamos capaces de avanzar nesa dirección, pois non sei.
eu non lle vexo un futuro moi halagüeño, pero xustamente temos que persistir por eso, porque senón entregarnos a idea única e a forma única de entender a sociedade e o Estado, en fin. Creo que sí, moito por exemplo, a nosa tradición nacionalista galega en moitos casos foi prudentemente ambigua neste punto, prudentemente ambiguo, ou non sei, ou quizás sin saberlo, ambiguo. Nin federal, nin non federal, iberista, non iberista, non herredista, pero, bueno, se nos provocan moito, pois podemos, como diría Murguía, en fin, nos podemos ir con Portugal, dicía Murguía, bueno, ou dicía Castelao, se non hai un acordo coas nacións, pois acabamos no herredismo máis, ou no separatismo máis arrabeado, bueno, é unha forma de falar. Ahora, eso ten visos de realidade. Ahora hai algúns dirigentes políticos que parece que se orientan, digo aquí en Galicia, que se orientan nesa dirección, pero non sei cual é a base social de apoio que poidan ter, non? Imos ver no futuro, non? En todo caso, creo que o federalismo sigue sendo un capital esencial da política actual, foi da política pasada, da política actual, espero que de futura, non? Espero. De acordo, simplemente unha cousa moi breve. O federalismo en España tamén está en perigo porque é atacado presentando unha falsa imaxe do federalismo. Claro. Dícese que o federalismo non, la igualdad nos Estados, e fala dos Estados Unidos, non coñecen claro, a función dos Estados Unidos, pero non é que é unha ignorancia total, é dicir, hai en Estados Unidos o nivel, bueno, unha grande discusión entre os pais fundadores, Jefferson e Madison por un lado e Hamilton por outro. Uns eran partidarios de como quedou, de maior liberdade dos danos, e outros, como Hamilton, querían un federalismo máis eficiente, dicíase, se mal non me lembro. E, por tanto, bueno, é un debate que, claro, cando está vivo o federalismo, pode ser, mentre haxa que reflotar o federalismo, e no caso de España, combates de xornais e moitos medios de derecha, sobre todo, pero tamén de centro-esquerda, sobre todo de nós, que é diferente. Pois claro, é diferente, e o federalismo pode ser asimétrico, e é igual, en Estados Unidos, tú vas e pagas impuestos X ou X en New Hampshire e non en Massachusetts. E a xente pensa, e non hai unha lei de sociedades anónimas nos Estados Unidos común, non hai. Cada estado ten a súa lei. E a mí, cando alguén me veu preguntar, pues, mire, quero que se nos vaya a constituir a sociedade a Delaware, porque é moi distinta a lei de sociedades de Delaware, sociedades de capital, que de California. E non pasa nada, non pasa nada. E aquí ponse, como se iso fora o mundo, se rompe a igualdade entre os españoles. Bueno, non, son iguales, porque un fala galego e outro fala... Eso está magníficamente expresado nesa famosa cláusula Camps. Todo o que teñamos demais quero eu tamén. E iso é o que explica o noso comportamento político en España. Os cataláns queren isto tamén. Os cataláns teñen isto tamén. E se pregunta si por qué e para qué. Bueno, xa veremos. Esa é a situación. Bueno, perdón. Moi ben, pois remátase o noso tempo, o sea que moitísimas grazas. Seguirán, convocaremos oportunamente, sesións dedicadas aos aspectos constitucionais e aos aspectos europeos do federalismo, que se comunicarán no momento que organicemos a conferencia respectiva. Unha delas xa está apalabrada co profesor Camaño e iremos anunciando sucesivamente as seguintes conferencias. Moitísimas grazas e seguimos picando pedra. Moitísimas grazas.